los alcaldes de la zona del Salnés, derivada un poco de la situación epidemiológica, por empezar por ahí, es complicada, no se os escapa a ninguno de vosotros. Y 2029, de forma especialmente alta, casi triplicando los concellos que la semana anterior estaban en nivel alto y que hospitalaria, pues esa ocupación hospitalaria ahora se consigue en torno a los 1.500. La adoptamos este martes y pues lo que decidimos dejarlos unos días más en ese nivel en el que los habíamos puesto la semana anterior, niveles de restricción, ajustar los índices de entrada, que de forma resumida se centra en revisar estos datos, ver cómo están y si procediese algún ajuste, hacernos una idea de que ahora ingresa del orden del 1% de los casos diagnosticados cuando... ferramentas que falan de seguridade, que falan de distancia, repito, sempre no ámbito da seguridade, a posibilidade de utilizar o certificado de vacinación ou unha proba diagnóstica, bueno, cousas que xa estamos facendo no ocio nocturno e que se plantexaron como unha ferramenta máis. Repito tamén aspectos relativos aos aforos nas zonas exteriores, que era un tema que tamén xa levábamos traballando no comité clínico, esa posibilidade, bueno, como decía o vicepresidente, abordáronse medidas para garantir ou seguir garantindo a seguridade dos usuarios e ao mesmo tempo impedir que a situación actual derive nos peches que ninguén quere, non? Bueno, moi boas tardes. Acabamos de rematar unha reunión que foi a segunda que mantivemos co sector da hostelería. Saben que esta mañán tivemos unha cos representantes do ocio nocturno e esta tarde cos representantes da hostelería en xeral e non especificamente de ocio nocturno. Bueno, pois as dúas coa mesma finalidade. Primeiro, continuar co diálogo. Levamos moitos meses atravesando por moitas situacións, algunhas delas moi difíciles, todas complicadas, pero algunhas especialmente complicadas, como na que nos atopamos agora cun aumento grande dos contaxios que, polo tanto, obrigan a algunhas disposicións ou algúns plantexamentos que ao mellor non eran imaginables hai 3 ou 4 semanas. Agora, lóxicamente, seguindo sempre a tónica que se dixo de que a seguridade sanitaria e as medidas sanitarias é o primeiro para, desde o punto de vista das garantías, pois eso é o que preside o actuar do comité clínico e, por tanto, tamén o da Xunta de Galicia a hora de implantar esas medidas. Bueno, pois o que estivemos falando con representantes tanto do ocio nocturno como da hostelería é que a intención da Xunta de Galicia de, insisto, antepoñendo as medidas sanitarias, intentar compatibilizarlo na medida do posible coa actividade económica de sectores que ademais foron moi perxudicados durante a pandemia. O ocio nocturno non pudo ni sequera traballar. Eso sigue vixente e foi o que estivemos falando hoxe e, polo tanto, xa de respecto desta reunión da tarde que acabamos de rematar, o que faramos cos representantes da hostelería é, para poder dar algún detalle, alguna matización ao Consello de Sanidade, intentar arbitrar medidas que vayan un pouco en función do estado dos contaxios e, polo tanto, do estado sanitario, do nivel en que se encontren cada unha das zonas, para, se hai que aplicar certas medidas, aplicalas en función da gravidade dos contaxios ou da incidencia da pandemia nesas zonas e non ter que aplicalas noutras, ou por menos non ter que aplicalas inicialmente. Hubo unha serie de plantexamentos, algúns coñecidos, algúns que xa os representantes da hostelería explicaran, manifestaran públicamente, nos dixeron, e seguro que se lles preguntan, insistirán nesa idea que eles o que non queren, baixo nun concepto, é ter que pechar, non poder ter actividade, por lo tanto, que aceptarían e mesmo comprenderían medidas restrictivas en los sitios nos que a pandemia teña unha especial incidencia. En eso quedamos en velas, plantexalas e, por suposto, levalas ao comité clínico e, como sempre, respetar os acordos que ali poda haber.